señores, como están? Son as 5 menos 22 minutos da tarde. Aquí estamos os do Voltas co Prato como cada tarde cociñando en directo na televisión de Galicia, sí, O sea, isto é directo, eu vou hacer como a cámara, fago así a cámara, botome para atrás, e como vedes, podería tropezar, caer, romper un dente, vou intentar que non pase. Seguídenos como sempre en @voltascoprato porque aí temos penduradas case todas as receitas que facemos todos os días do ano e que cociñan dúas persoas que son espectaculares. Non vou cambiar de cámara porque vai chamar polos cociñeiros o público, vale? Vámonos a intentar. Señoras, señores, somos xente feliz, somos xente contenta, queremos cociñar e desde aquí chamamos... ¡Os cociñeiros! Que pasen Xulio Mato, Lucía Vázquez, un aplauso para eles. Que parvo, Ahí tedes, Ahí tedes, mira. And the winner yesterday was... Vale, queres explicar ti por que tes iso ou explico eu? Explica ti. Vale, Vas contra min e gana o tonto. Exactamente, como sabedes, antes chegou Begoña aquí dicindo que este mes o seu objetivo era gañarlle a Xulio. O seu é o do resto de compañeras do programa, polo tanto é un todas contra Xulio, porque Xulio está todos os días. E que pasou onte? Que quede claro que é porque estou todos os días, non porque se sea millor. É porque estou todos os días. É por aburrido. Seguro que ti no fondo pensalo tamén. Que son aburrido? No, que eres millor. No. No. De eso nada, xa sabes que non. Quero dicir que que pasou onte? Que pasou onte? Pois, isto acabou nas miñas mans. Acabou nas súas mans. Esta medalla que vedes aquí do Voltas co Prato vai ir pasando dunha cociña a outra durante todo o que quede de mes de febreiro e do mes de marzo. Imos intentar que pase. Hai que esforzarse, como fago eu. Bueno, veña. El que quede coa medalla, señoras e señores, e nós temos que cociñar a ver que nos trae Esperanza de Pontareas. Hola, buenas tardes. Soy Esperanza de Salvaterra. Querías mandar unha receta do meu bacalao. Dobro na sartén, poño nunha bandexa, saber, e poñolle unha poquinha de cebola frita e poñolle uns pimentos morróns e logo ao forno. Está pronto e un bico. Quero xerar teu bacalhau. María, quero xerar teu bacalhau. Veña, un aplausinho aí. De onde era Esperanza? De Salvaterra. Esperanza de Salvaterra. Perdón que dicen que era de... De onde dicen? De Pontareas. Dicen que era de Pontareas e de Salvaterra do Miño. Pois... Terra da Lamprea. Sí, porque hoxe no Voltas co Prato imos cociñar bacalhau. María. Como sabedes, encántanos o bacalhau neste programa, encántanos o bacalhau en Galicia, encanta o bacalhau en Portugal. E nós imos... Estádelo vendo, vedes eso? Vedes esa maravilla gastronómica? Vedes esa animalada? Vedes esa cousa preciosa que pode acabar sendo vosa? Por qué? Das Feroe, Das Feroe. 7 kilos, casi. 7 kilos de bacalhau. Por qué digo que pode acabar sendo voso? Porque, señoras e señores... De canto sal, Dende xa temos un sorteo activo en @Voltas co Prato, o sorteo máis caro da historia do Voltas co Prato. Podedes levar unha folla de bacalhau que pesa máis ca un brazo de Lucía. Había que velo. Claro, por Había que velo. En tensión no. Está aberto xa o sorteo, por favor, participad, entrade no noso Instagram porque podedes levar esta folla de bacalhau maravillosa, É o sorteo máis vasto do Voltas co Prato. Va, folla, Xulio Mato, entendo que cociñaremos bacalhau. Bacalhau. Confeitado. Vámonos, ese confeitado, ese cocido en aceite, suaviño. Vou facer unha limoje. Un que? Que é unha salsa de Granada. É unha salsa de pimento choricero moi diferente as que tomamos aquí, pero que casa moi ben co bacalhau. É un puré de pataca gran duquesa, que vamos a gratiñar no forno. Gran duquesa por qué? Gran duquesa porque se chama así a receta. Pero que ten? Pois que vai con unha manga pasteleira, vamos a facer así un dibuxiño, vamos a intentar polo menos, e vai gratinado no forno. Ostras. Moi rico, Vai quedar guai, porque o confeitado queda así gelatinoso, queda moi... Saen as lascas así, Está moi bo. Bueno, pois a ver que nos trae Lucía. Eu vou facer bacalao a biscaína. É un clásico. Un clásico onde os haya. É unha receita que, ademais, en cada casa hai os seus truquillos e a súa diferencia, e nós imos facer a nosa, a ver como queda. Imos acompañar dun pouquillo de arroz con verduras. Algo máis que queiras decir? Nada máis, que o tempo corre. Pois a biscaína está moi rica, supoño que a receita de Xulio Mato tamén. Señoras e señores, facemos bacalhau, no Voltas co Prato, marchamos con Xulio Mato, veña, arrancade para. Vámonos. Por favor, Lucía, paso eu. Vedes aquí a chapa de Xulio. Vamos a deixar aquí a chapa de Xulio.
De gañador. Mira, temos aquí 2 lombazos de bacallao. Lombazos de bacallao, Mira, Este está desalado, vale? Vale. Está desalado, punto de sal. Está xa para cociñar. Mira, cun papel axudámonos e quitamos esta teliña negra pensei que era para secalo, pensei que era para É secalo. para quitar iso. No, xa está seco. Quitamos, ves, mira que fácil Mira que sae. sabe, mira como sae. E temos o aceite, ainda está medio frío, vale? Mira, ainda non queima. Vale. Vale? Entón vámoslo meter para que se vaya confeitando. Non queremos que se fría. E ti que eres tan chulo, Eu non son chulo. como sabes ti, chulo, que está desalgado? Pois porque eu probo un cru. Vale. Sí. Quitache un cachiño e probache un cru. Quero probar? Mira, eso... Espera, este é un super consello. Sí, Este sería un consello. Mira, proba aí. Espera, vamos pedir o cacharro. O cacharro. Señoras, señores, queremos... O cacharro. Xa veo o cacharro. Mira, para saber que está no punto sal, collemos unha lasquiña, mira, collete unha lasquiña. Unha lasquiña. E probámoslo. E se non nos pica o sal, xa temos. Sempre se vai concentrar un poquinho máis o sal o cociñalo que o que temos aquí. Ves como ten un toquiño ao final, só? Está perfecto. E se pica o sal? Se pica o sal hai que deixalo un poquinho máis. Vale. Metelo máis tempo en agua, metelo un poquinho de leite unhas horas. Moi ben. É verdade, leite, que xo comentamos algunha vez que hai xente que o desalga co leite, Sí. Que E queda curioso, un poquinho máis blanquiño tamén. Tamén un blanqueado. Blanqueado. Bueno, Como non xa fai temos falta a nós na vida en xeral. Sí, na cabeza. Bueno, o máis importante ao principio é confeitar o bacallau con estilo, con clase, con elegancia, como fai Xulio Mato. E despois... Despois vamos a facer un puré. Perfecto. Con estilo, con clase, con elegancia. Porque como se chama, as patacas duquesa? As patacas Teñen duquesa. que ter estilo, clase e Efectivamente, elegancia. mira, entón vamos Porque, a traer. Xulio, 12 patacas... 12 badaladas. Exactamente. Estamos Veña. postuladísimos. Veña. Xulio, gracias. Que temblen todos os restos dos postulantes, Aí está, aí está. Bueno, vamos a ir votando. Oi. Non os botes fora. No, non quería. A ver, é que botes unha pataca duquesa por fora queda mal. Sí, no, vai ser duquesa. Que hai máis baixo cunha duquesa? Mira, ahora vamos a ir... Que hai máis baixo? Sí, que hai de baixo da duquesa, non. Non sei. É que non sei como vai. Condo. Non sei. Mira, vamos pasando polo pasapuré, porque é importante que estén ben sequiñas, Isto vai me levar un cacho, Voy a preguntar, xa que estamos aquí ao público, algún ou algunha de vostedes probou algunha vez unhas patacas duquesa? No, no? No. Moved as caras, si é ou non. Exactamente, no. Bueno, pois hoxe igual las podes probar. Se sae, probádelo. Mira, ves que ben redan? Ostras, como mola, Mola un montón. Mira, isto simplemente hai que botar un poquinho de sal, pementa, 2 xemas de ovo, mesturar ben, despois metémolo nunha manga. Na manga pastelera. Pois deixamos a Xulio Mato e imos con Lucía. Va. Ostras! Agarra con bacalao. ¡A que mañana é domingo! Cuchiribi. Lucía Vázquez, que me traes hoxe por aquí para facer unha receita clásica como é o bacallau á biscaína? Algo que namore á xente, a ver. É unha receta das máis clásicas. Bueno, pero que ten diferente se a fas ti para que lle guste á xente? Home, cada maestrillo ten o seu librillo, pero para mí o importante das recetas clásicas é manter a esencia da receita clásica. Que jeta! Porque se non sabe non sería unha receita clásica. Entón, ti crees que a podería facer eu tan ben como a fas ti? Pemento chorizo. Ti dices que me puxeron un patumps. Por qué? Porque dixen que o podía facer eu a puxerme patumps. Home, é o mellor poderlo facer ti. No creo. Ahora, se o faz é para un patumps. Vale, entón, veña, como empezamos coa Porque, receita? mira, xa empeza a salpicar un pouco. Ti, sacando se pongas a salpicar un pouco, xa botas 3 pasos para atrás. No, teñome que botar para atrás porque hoxe non é broma, a xefa de vestiario díxome Tentino! Tentino! Díxome así, miroume con mala cara. Tentino, que non te salte nada. Epa, Que a sobrecamisa é moi bonita. Mira, nos imos marcar o bacalao. Sí. E despois imos apartalo e guardalo aquí. Unha pregunta, sempre o pos polo lado da pel primeiro? Sí. É que eu creo que con Xulio, xa lle preguntei algunha vez a Xulio, quero que me digas ti por qué. Por que o fas ti? Eu sempre marco primeiro o lado da pel porque, bueno, o sea, a verdad, non o conseguí moito. Non sei se a tisola, o sea, a plancha fora máis recta, unha plancha moi recta, seguramente quedaría máis crocante, máis tieso. O sea, sabes? Porque se o poño primeiro polo lado da carne, ás veces encolle en corvas e así... Xusto que che pasou hoxe. Non, está ben, ó. Ademais, sabes que pasa? Que para esta receita vou sacar a pel.
Vale. A xente da casa que nos chame ao 664-483419 é o teléfono da Voltas co Prato que podedes chamar para o que queirades, como sempre. Xa sabedes que podedes falar con nós, podedes facernos preguntas, suxestións, o que queirades. Aí está o noso buzón de queixas e suxestións, como en todos os sitios, en todos os sitios públicos é así. E ademais temos un acuse de recibo, porque sei que nos está vendo Julia das Corredoiras. Veciña miña, pues claro, si a das Corredores está moi preto de Arzúa. Así que, Julia, un bico enorme, gracias por vernos todas as tardes, que nos lo dixo túa filla, que nos vías todas as tardes. Así que, un bico grande. Olvidábame, repartimos cartos. 50 euros. Tamén. 50 eurazos ao final do programa e, ademais, estamos sorteando unha folla de bacalhau, María. Bacalhau e cartos. Eu pensei que como dabas bacalhau só non dabas cartos. Non, sobran os cartos aquí, ó. Sí. Sí. Estás que botas por fora. Mira, imos Sofrito coa no salsa. xugo do bacalhau. Sofrito de cebola e allo. Vale. Imos sofritir ben aquí. E despois imos engadir un pouquiño de pan. Pan? Sí. Pan e pemento choricero despois e un pouquiño de salsa de tomate. Pero a esencia da salsa biscaína é a carne do pemento choricero. Ai, que rico, Eso está rico, Eso está moi bo. Ten un puntiño doce, un puntiño amargo, é un sabor complexo, pero Gústame que moi estás bo. facendo na tixola na que marcaxe o bacalhau para que lle Sí. quede así un pouco, non? Exactamente. Exactamente, vale. E despois imos triturar esta salsa, Toda. toda. Vale. E para rematar, ímola volver a tixola e acabar de facer o bacalao para que salsee ben e se integren todos os sabores co bacalao dentro da salsa. Pois ten o prato bastante claro, non será porque é unha receita clásica. Veña, imos con Xulio Mato. Vamos, para. Quero cheirar teu bacalhau, María. quero cheirar teu bacalhau. Mariazinha, deixa-me ir à cozinha, deixa-me ir à cozinha para cheirar teu bacalhau. Aí vas, Quero cheirar teu espetáculos do queixa. Mira, Xulio Mato, a Mira que maravilla. batata do queixa. Sal, pimenta, perdón, e dúas xemas. Mira o bacalao como... Claro, o como bacalhau vai chu, chu, chu. pouquiño a pouco, vai chu, de chu, Lubereguro, chu. o bacalhau vai moi pouco a pouco, aí, mira. Vai Como se vai moi despaciño. confeitando. Mira, teño no 6, No 6 Vale, e medio. e medio. No 6 e medio. Mira, entón agora que vamos a facer é, vamos pasar este puré para unha manga. Unha manga pasteleira. Vamos a botar aquí primeiro un poquinho de aceite na placa. Pero que vas botar primeiro na placa? No, vamos botar na manga e despois da manga vamos facer esas formas para a placa. Vale. Vamos a facer unha especie de rosetós para despois gratiñalos no forno e dar unha presentación así moi clasicorra, sabes? Que eso tamén sempre luce moito, É que a duquesa é bastante clásica, Sempre non? luce moito, sí. Entonces, Xa sabes, cousas da monarquía. sí, da realeza. Ya, ves? Mira. A ver se nos sale aí. Vale. Vale, espera, quero que veixe isto, Esperanza. Pois veña, Vamos a esperamos. chamar, veña. Recibimos cun fortísimo aplauso a Esperanza de Salvaterra de Miño. Un aplauso para ela. Hola, Esperanza, que tal, como estás? Hola, eu ben. Arrímate aí a don Xulio Mato, se pasa o favor. Bueno. Que antes dixen que eras de Ponterías, xa. Dixeche? Antes dixen que eras Sí. de Ponterías. Pois eu dixen chegar a Salvaterra. No, votouse o público min, Sí. Votouse o público min. Salvaterra! Sí, xa empezado todo. Salvaterra! Salvaterra! E, bueno, Razón, ves? xa está, sí. Como estás? Eu ben. Ben. Sí, neste momento. Pides unha receita que nos gusta moito facer neste programa. Eu creo que é das O cousas que máis bacallau, nos gusta sí. facer, o bacallau, Sí. Facémolo moitas veces sempre... Ti cociñas moi ben o bacallau, sei, claro. Bueno, moi ben, eu non sei, a mí gustame, como fago. Bueno, pois logo Fará falo ben. ben. Pois mira, eu estou confeitando aí, estou cocendo en aceite que despois non vai quedar nada graso, xa verás. Mira como empeza a abrir xa as lasquillas. Sí. Vamos a baixar un pouco máis. A verdade é que eu tanto aceite non lle buto, No, pero bueno, ese aceite é un aceite que estou reutilizando de outras Pois eu frituras, despois ese aceite boto yo na bandexa. Por Claro, encima, non porque sabes? faz no frito a Sí, plancha, claro. Eu fago Este- dourado. Eu tracho unha Pon maneira un pouquiño, diferente. e logo... Mira, eu vou dourar Bueno, isto. ti fai como... Ti fai como ti queires. Vou facer como poida, vou facer como poida. Fai como ti queires. Cocín unhas patacas, botei unhas xemas de ovo, pasei polo paso puré, Sí, botei unhas sí. xemiñas de ovo e agora témolo aquí mezclado con un poquinho de sal e un poquinho de pimenta. Estou facendo este rosetós, isto vámoslo meter no forno para que gratine, que nos quede doradiño e Despois tamén crujiente. Isto falo así tamén ti. No, así nada, non estou con tanto... Ti algunha vez viras as patacas así, as patacas duques estas? No, non nos No, fan así, verdad, no. no. A ver, as túas veciñas e os veciños aí dixeron que na vida, que lles preguntei e dixeron que nunca viran eso. No, eu vi no pelo, non Bueno, pues fixe. por eso hai que La verdad que difícil, por eso hai que ver a voltas co prato. Correcto. Facemos estas cilindradas. Claro. Porque aprendes coas nosas chilinderadas, como Facemos estas dixo o Mato. cilindradas. Clarísimo. Pois ala, isto vámoslo meter
Ahora no forno, 8-10 minutiños a 200 grados para que... Abre o forno aí, Esperanza, fai. Ábreme aí, Esperanza. Abre aí. 8-10 minutiños a... Cantos Aí, grados, para dixetes? baixo, para baixo. Baixo, Aí vai. sí, Cuidado, que bota la mano. Cuidado que te queimas. Bótate para aquí para atrás. Aí está. Deixámoslo. Vente para aquí, si no non se che ven a casa. É igual. Ah, igual. É merda. Que che parece a idea de Home, Xulio sí que te Mato, vexa. ben? A Ben, idea ben, sí, moi ben. Bueno, vou facer unha salsiña tamén que leva carne de choricero, un poquinho de pan frito, unhos alliños, e vamos triturar todo, que nos unha salsa super rica, xa verás. Pois esta é a idea de Xulio Mato, imos ver a idea de Lucía Vázquez. Es que facerlo a tua maneira. Bueno, a ver se che gusta, En casa. Sí. Hola, Esperanza. Hola. Eu estou a facer unha receita do máis clásico. Ai, sí. Bacalhau a biscaína. Ah, bueno. Teño aquí unha ceboliña pochando, vou incorporar un poquinho de pan. Sí, a ceboleña tamén a puxo. Quédalle ben un pimento chouriceiro malo pan, porque vexo que os dous estades aí R que R. Sí, ti tamén bota chouriceiro malo pan. Sí. Sí, Bueno, o pan dá así, engrosa Dá a salsa. contundencia. Claro. sí. O pan é saúde. O pan é saúde, é O pan é alegría. saúde, Esperanza, sí. Ah, non moito. Bueno, home. Pero todo en exceso é malo. Todo. Menos os cartos. Tamén, cañota, xa verás. En exceso tamén son malos. Bueno, pero... Bueno, Son malos que o mellor dan vicios. sí, é verdad. Hai que ver onde se marca o exceso. Exactamente. Bueno, entón, ti nada, tes aí o sofritiño que ten Entón. allo, cebola, pan, e por outra banda na outra trixola tes cenoria... Cebola e cabaciña. Ah, vale. Picadiña, sabes, en cadradiños en brunoas finiña. Xa vexo. Para brunoas. saltear un pouquiño de arroz blanco. Parece zanahoria, non? Oiche, dixo en Brunois, cañotas así polo vagini, En brunois. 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 Bueno, cañotas ten moito mundo, eu... Sí. Eu digo, No. Eu dixen brunois porque Controlalle o francés. sorprendeu-me. No, en dediños así pequeno, en dediños, en taquiños, en brunois. Vou incorporar o pimento É choricero. Brunois, Xa sei. O pimento choricero, que son eses que nos venden tamén. Esa é carne de pimento choricero. Pero tamén nos los venden secos propiamente. Ven en ristras, saben en caixiñas. Chámase chouriceiro porque se pon a secar así como o chourizo. como o chourizo. E ademais tamén se empregan para facer os chourizos. Que rico está, Ai, non. Non che gusta? Sí. Ten fan de todo. Bueno, home, igual é algo que non che gusta. E un E despois pouco tomate frito. de salsa de tomate. Ai, salsa de tomate. Salsa de tomate. Uf, táme cheirando... Un chisquiño de sal. a Vizcaya. Táme cheirando a Bilbao, Non moita porque xa o Cheirame a Bilbao. bacallau Tal. é salgado. Vamos pouco de poñerlle auga. un pouquiño de auga. Perfecto. Uf. Mira, agora mesmo están conectando na RTP con nós. Estamos da RTP conectando conexão direto coa RTP, a ligação com a televisão da Galiza, porque estamos fazendo o bacalhau en direto. É a ETV Ao tamén. vivo, É a ETV. ao vivo. Ao É a ETV, vivo. é a ETV tamén. Exactamente. A ver, Esperanza, terme que dicir cal das dúas che ten así mellor aire. Eu, de momento, teño máis dúas. Teño que probarlo para sabelo. Bueno, pois antes de probarlo tens que ir sentar. Non vou a pasar tamén. É así. Veña, un aplauso para Esperanza, a cena de sufridores. Vende Salvaterra Domiño está con nós con a volta escoprada da Televisión de Galicia. Hoxe cociñamos bacallau que, ollo, é moito máis que un prato de Coresma. Falamos dunha industria que xera millóns de euros e conecta os mares do norte coas cociñas de medio mundo. Pero, de onde é o bacallau que máis nos gusta? Principalmente de Islandia, Noruega e Illas Feroe. E consumimos abondo, Está no noso top 3, xunto con pescada e salmón, pero nestes días gaña protagonismo. Polo visto, existe unha cousa chamada efecto Semana Santa. Entre febreiro e abril sobe a súa demanda e tamén os prezos, entre un 15 e un 25%. Así que convén lembrar ese dato para mercalo fora de tempada. Nós queremos animarvos a cociñalo ou pegar un chimpo e ilo comer con nos veciños portugueses que sabedes que son expertos mundiais. Outra opción é participar no sorteo e que vos toque a folla de bacallau do Voltas co Prato. Dá para unha boa manchenta, de papatorio, xa o sabedes. Como sempre, todos os detalles en @Voltas co Prato, onde nos tedes que seguir e participar no sorteo. Este de aquí é Xulio Mato, vamos con ele. O peixe é um alimento que todos devemos comer. Ao almoço, ao jantar e Ten. ajuda a emagrecer. O King ten casi tantas cancións sobre o bacallau como receitas sobre de a Portugal. comida e sobre tal. Vale, que estás facendo? Bueno, mira, ahora teño aquí aceite de oliva e un par de dentes de allo, vale? E que vas facer? Mira, vámonos dourar. Vamos fretir este pan. Quieto!
conxélate, non te movas. Non te movas. Porque nós estamos cociñando cousas, pero os compañeiros do Quen Anda Aí tamén. Juan Fuentes, que tal? Boa tarde. Boa tarde, Fran, boa tarde, Xulio. Estamos cociñando, temos hoxe moita actualidade. Decirvos que hoxe no Quen Anda Aí imos estar en directo en Cangas. E imos estar co dono deses cans que case matan o veciño de 77 anos. Recordamos que despois dun brutal ataque a dentadas, este home tuvo que recibir 50 puntos de sutura e puido ser peor, salvouse grazas a intervención dun policía nacional que estaba fora de servicio. Escoitaremos o dono dos cans para saber que foi o que puido pasar neste brutal ataque. E tamén temos máis cosas no Quen Anda Aí, entre outras, hoxe nos visita Edi Insua, o Fisterrán, o que podría ser o galego máis guapo, que vai nos falar de novidades, de unha criatura nova que chega da man da súa parella, Violeta. Sabemos que van casar, pero terá unha exclusiva importante que dar no Quen Anda Aí? Entendemos que sí. Isto será ás 5:10 da tarde, así que preparade un tupper que nós ainda temos fame. Gracias, Juan Fuentes. Gracias, compañero. Escoitei algo de que o máis guapo de Edi, de que? Non vexo eu. Pero vamos a ver, Juan. De ti bichesnos. Ti, sempre buscando fora da casa o que ter na casa, Juan. Digo eu. Ai, de verdad. Veña, Bueno. que fas co pan? Mira, empezan a ferver os allos e metémoslle o pan. Ostras, pero son os dentes... Era un dente Sí, gordo, eh? eran dous dentes gordos. Dous dentes gordos. Mira, o bacallao xa case está, xa case empeza a querer ves, mira, non sei se se ve na casa. Atención aí a isto. Aí, mira, estámoslo vendo aí. Ves O aí? bacallao está empezando a abrir. Como quere empezar a romper. Sí. Vamos a deixar uns minutiños máis, uns 15 minutos temos que telo así, vale? Vale. Con este chup-chup. Ahora telo a un 4,5, Sí, telo vai ser baixinho. un poquinho porque estaba fervendo moi fuerte. O que queremos é que se confeite, vale? Vale. Entón, mira, mentres, o que vamos movendo aquí un poquinho para que... Pero dixo Esperanza que gastabas moito aceite, así, eh? Que non, que este é aceite todo reutilizado de outras frituras. A receita é así. Este é a última vida que llevamos dar ao aceite. Cantas vidas ten ese aceite? Poucas. Sí, máis ca un jato ou menos. O aceite... No, a ver, o aceite, sempre que non se queime, sobre todo se de oliva, como neste caso, podemos dar... Por exemplo, varias vidas. patacas. Patacas ten moitas vidas porque a pataca é moi pouco invasiva. Vale. Se vai sin sal. Vale. Se vai sin sal, é importante, vale? Entón, canto se facemos frituras con fariña, tal, non sei que, ese aceite desbotámoslo. Se facemos, pero este non. se fritimos patacas, podemos fritir moitas veces. Cantas veces utilizamos aceite de fritir as patacas? Estou intentando arrancar, pero estaba como un pouco parado o bicho, verdad? No, porque estaba pedindo... Xa estamos con chorradas. Bueno, mira, xa empezamos a fritir o pan e vamos a botar unhas culleradas... Ai, aquí, vai obviamente aquí, choriceiro, vai eso é. aquí, vale. Efectivamente. Dúas, vamos a botar outras dúas, vale? Vale. Teño unha pregunta... Importante, espera. O pimento choricero son uns segundiños aquí porque non queremos que se nos pase, vale? Se nos agarra, amarga. Problemas. Vale. Vale, Pois teño xa unha está. pregunta de concurso para a xente que está na casa. Moita atención, tacatacatá. Como se chaman as patacas reais que fai Xulio Mato no día de hoxe? Duquesa. Patacas Duquesa. 664-483419. A resposta que buscamos é patacas. Duquesa. Chamado a voltas co prato temos 50 euriños en xogo, patacas duquesa. Duquesa. Sí, duquesa. Bueno, 12 duquesas. 12 badaladas. Non estabas Bueno. atenta, dixaxe mai un... No, porque non sabía que. Pensei que estaba repetindo a pregunta, como a repites tantas veces. Sí. Bueno, ferramenta. Non lle des, Vale. Esto xa nos fero, xa aí botei un poquinho de agua para que non se nos queime a... Sí. Allo, pan. Choricero, allo, pan, pimento aceite de choricero, oliva aceite. e choricero, Xa vale? está. Vamos a botar un chisquiño de sal, Moi fácil de facer a salsa, eh? super fácil. Moi fácil de E facer. temos sempre un poquinho máis de auga para irla botando e que hasta que nos vai quedando unha salsa. Porque ti queres que teña a textura que ti queres, non? Que non quede moi espesa. Non queremos que nos quede un mazacote aquí. Claro, é que o pan ademais engorda moito. O pan engorda moito a salsa, Claro, a salsa. non o que come. A salsa. No, engordas ti, non. O pan Non non. o pan. Bueno, xa temos aí. Entón agora vamos triturar. Guau, eh? A salsa Entón, mira, para ves? mollar de Xulio Mato. Mira, ves, ainda está bastante basta, entón. Botamos Agora un damos pouco ya, de auga. Moi ben, pois deixamos a Xulio corrixindo, rectificando a súa salsa. E imos con fría. Vamos con bacalao. Todo el pueblo, sarandonga, que mañana es domingo. Cucheiro de bicuche. Mira. Mira, a salsa de tomate. Tachán. Xa está metendo tachán, pediu un tachán, non me Vamos a puxeron. aproveitar este xuguiño. Pobre Lucía, fixeste tachán. que- Aí está. Estaba para ti, estaba para ti. Se non o distí. Parame. Que, como ves? Mira, é danzón como a ti. Baila.
Esta no bailamos, Mira, mira. Dale. Ahí está, cubrimos. Guau, qué rico. Salume salsa para facer o doble, Vale. Son as 5 e 3 minutos. 5 e 3 minutos. Que faz? Non tes plan para a tarde? Digo eu. Vaso súper. Claro, aproveites. Cando Mercas. remato quen anda aí. Unhas Remato talladas, voltas co prato. exacto. Remato quen anda aí e cois a dir, vou ao súper. Cois unha folla de bacalao. Boa. Non vayas ao cutre ao barato. Compra unha boa folla de bacalao. E que faz? Unha biscaína, así de fácil. Unha folla pona de salar. Bueno, Claro. sí. Pois compra un bacalao e cómprala. E despois culturizácheste no quen anda aí. Aprendiches de cociña. No voltas co prato e vas cear como un Pepe. Coma un Pepe. Xa está. Que máis queres? A vida é perfecta. Vas tear como cañotas, que vai Exactamente. levar este bacallao se para casa. Home, vou non levar para a radio hoxe, Sábelo ben. Trouxen un tupper, levaba co tupper unha semana na casa. Aquí ainda vas, que ahora traballas moito, Agora traballo moito. Sí. Xa, Moi ben, moi Xa, ben. Levas este arroz que xa trouxe cociñado. Mira ti que ben, Montamos un chisquiño de aceite. Este é chisquiño de sal. o acompañamento teu, non, Lu? Que tes un arroz cocido xa que tiñas por aí pola casa. Podía ser unha pataca cocida, Unha pataca. podía ser un puré de pataca, podía ser unhas verduriñas salteadas, un pouco de pasta. A verdade que esta salsa, mira, Oh, como baila, vaille calquera cousa. É un arroz princesa, iso. Un arroz princesa, podemos chamarlle así. Arroz princesa. Pataca duquesa, arroz princesa, non? Sí, señor. En realidad, acabamos de decir a directora por aquí e pensei que se chamaba arroz princesa, de verdad. Articolanche calquera cousa, Completamente, colomos completamente. Bueno, Madre mía, arroz princesa, pataca Madre mía, duquesa. di Xulio. madre mía. Pero ule ben, Ule ben. É como un pouco un arroz tres delicias, verdad? No. Bueno, solo deba dúas Falta a gamba, delicias. falta a tortilla, falta o xamón. No. Tortilla no. Estás nervioso pola túa chapa? No, mira onde está. Non a toques que xa non é túa. Sí, de momento é miña, Está na túa mesa, pero non é túa. É miña. Na toques. É miña, mentre Esperanza non diga o contrario. É que hai moito pique aquí. Ora, ca tontería, collimos e empezamos ca tontería este día. A ver quen gaña máis este mes. E Xulio tivo toda a noite, de verdade, mandando receitas e practicando receitas. Non dormiu. Toda a noite. No, chef. Ves Non aquí na dormiches. cara. Está, Mira que sí. tes cara de estar reventado. Sí, bueno, é que eu fago unhas cousas polas mañá que ti non estás afeito, que é traballar. Bueno, Lu, veña. Algo Bueno, máis antes de escoita, eu tiña falar que con mirar público? salsa. Esto queres só ver, temos esto, Xa está. sincero, rico, bonito. Moi sinxelo, rico, bonito. Moi ben, pois xa está o acompañamento de Lucía feito. Creo que Xulio nos quere mostrar a súa salsa porque está un pouco celoso. No, non só a miña salsa. Ten ciúmes. Quero che enseñar a miña salsa e toda a monarquía que teño aí no forno. E xantaremos bacallau, aceite e allo. Ves? Que mañán É esta? día de É traballo. esta? Mira, mira que sal, mira como brilla, E xantaremos Mira que maravilla. Moi ben. Está moi boa, É ademais. moi ben. Ves como... Quedou, mira como se anima o Moi ben, público, así mira dá como gusto. brilla. Así dá gusto. Vale, pero o máis bonito que temos está no forno, que hai que sacalo. A ver. Mira pa aí. Guau, guau, guau. Mira como grasiñaron. Ostras. Mira que chulada. Tachán, por favor. Chachán. Mira que bonitas chulas. están. Mira, tocas, están duriñas por Quedan fora. como duriñas, non? Claro. Ah, sí. Entón agora isto que facemos Vale, vale. cunha culler. Rascamos un poquinho así por baixo e colocamos, e xa temos a nosa guarnición. Isto fixéchelo non vira-vira. Sí, bueno, porque tiña a pataca cocida, Bueno, pero o paso previo a cocer a pataca. Claro. Tampouco... Non lle quites mérito, No. Lle quites mérito que a chapa quero eu. Eu a ti nunca xamais na No, vida. verdad. Nunca che quitei mérito. Veña, vamos con Esperanza de Sal da Terra do Miño. Vamos para lá. Espera, vou, podes te sentar. Por favor. Aí está. Ai, Esperanza. Como estás? Cuéntame. Ben, de momento. Estás ben, non? Sí. Hai algo que queires compartir con nós? Algo que lle queires decir a Galicia? Podo promocionar a festa. Home, só. por si queres, eu estou che deixando votando para que o digas. Sí, Vale. te digo. E aí? E vimos dunha comisión de festas que o 13 de maio, en Salvaterra de Miño Casal, Sal da Terra de Miño Casal, 13 de maio. 13 de maio, Moi ben. e nada máis. E vides con fame. Así, tamén. Pois ti eres a afortunada Ah. da comisión. Pois sí. Canto é a cota? A cuánto de aquí? A cota que hai que poñer por casa. Ah, iso... Ah, iso, a voluntad. Sí, a Moi ben, a voluntad. voluntad.
Xa a voluntad. Estamos vendo as dúas receitas, mira, a de Lucía xa está prácticamente rematada, Xulio está sacando agora o seu bacallao. Creo que chegou o momento de que vexamos de preto. Queres? Sí. Pois veña, vamos con Xulio Matos. Vamos dar un aplauso a Esperanza Salvaterra, da Comisión de Casal. María, se me deixa mirar, se me deixa Sabes, Esperanza, Cañotas tamén é da comisión. Sí. Sí. Eu estou na Comisión de Santa María de Arzúa. Bueno, mira, quero que vexas que ben quedou. Mira, se apretas un pouquinho, como se desfai, Pero mira como tiña razón él, arriba, bacalao tamén, o bacalao non tamén, quedou, Vamos a retirar non quedou a polla aquí. aceitoso, ves? Non queda nada aceitoso. De feito, se fixéramos un birmo con moito menos aceite, Xulio, tiñamos apago a base, sí, por favor, tiñamos a base pon pil-pil. Entón, mira, ahora vamos poñer aquí o lombiño de bacalao, que xa temos as duquesas por aí. Sí. A Esperanza como te vas poñer, Se postas todo o bacalao. Ahora con esta salsiña, gusta o bacalao? Non te que seas. No, bueno, pues Pero viñeche o día perfecto, eh? Se Non te che que gusta daba moito. unha vez. Alguna vez? Sí. Bueno, pues a ver se che gusta este. Mira, vamos, non che vou cubrir todo de salsa solo por un lado, para que Para que molle ela, non? Pero solo pon probar, non me faz Mira, falta. salsa a limoje, É verdad, salsa a limoje, que é unha Esto, salsa de onde, dixeches? De Granada. De Granada. De Granada teñen a Alhambra e o a limoje. O limoje. Seguro que teñen máis cousas. Home, sí. Bueno, e ahora un poquinho de Qué cebollita. Mira bonito. que plato máis chulo. Pois, señoras e Sí, sí. señores, Non vira, pido un vira, fortísimo aplauso para o grande, único, amigo, cociñeiro, compañeiro, gracias. don Xulio Mato. Imos con Lucía Esperanza. Sí. Vamos a ver a Lucía, veña. A ver, aquí estás ben, aquí estás ben. Aquí. A ver que trae Lucía, para Pois aquí conquistar o Esta me paladar. está moi ben. A Vizcaína. A Vizcaína. A Vizcaína, un clásico. É da súa maneira. Un pouquiño de arroz. Cunhas verduriñas. Oh. Isto é además super saludable, isto é un pratazo. Rico. Home, mellor que un chuletón, máis saudable, Sí. Pero rico que está o chuletón, que? Isto non está riquísimo, isto está riquísimo. A ver, isto sai con luz. Poucas cousas máis ricas que o bacallao. Oiche, Esperanza, sodes de comer moito pan en Salvaterra? Bueno, Sí. hai xente que come máis, hai outra que Pois hoxe non temos moito pan aquí, Pois isto está para mollar, Pasa. Sí, hai E que o de sí. Xulio vexo que tamén. Sí, pero a salsa... Sí, esto está... Tamén teño que pedir un super aplauso para a nosa queridísima Lucía Vázquez, un aplauso para ela. E agora sí que chegou o momento da verdade, Da prova. Quen gañará o Voltas co Prato? Imos Sí, probar, non sei que, paso por aí, Esperanza. Como fa o huevo agora? Ai, como faz? Quen gañará, señores e señores? Aí á dereita, no cabeceiro da mesa, aí, no cabeceiro, aí. Aquí. Quen gañará, señores e señores? Quedan nada, 3 minutiños para saber quen gaña o Voltas co Prato o día de hoxe. E ademais sorteamos esta maravillosa folla de bacallao no noso Instagram. E, ainda por riba de todo iso, a pregunta de concurso. Exactamente. A ver, vamos alá. Imos a Valdoviño. Carmen, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás, Carmen? Pois moi ben, aquí ao sol. Ai, o sol. Sí, vai pronto. O sol. O sol. Non sei se dixetes un pouco por dar envexa Da. ou porque sí. Non, é que eu estou fora, vosotros estades dentro. Correcto, vale, sí. Sí, é verdade, é verdade. Bueno, que che parecen as receitas? Eres fan do bacallao ou non? Sí, gústame o bacallao. Pois veña, A verdade é que teñe moi boa pinta as dúas. Pois mira, podes levar 50 euriños. Como se chaman as patacas que fai don Xulio Mato? Sí, probades. Patacas duquesa. Moi ben, un aplauso para Carmen de Valdoviño, que leva os 50 euriños do Voltas co Prato. Cal che pinta mellor? Cal levarías ti? Aí eu como Esperanza tería que probar. Ai, Moi ben, moi ben. Pois para probar, sabes que non pode estar ao sol, tens que vir aquí. Ai, sí. Claro, é que estás ao sol, pero non estás aquí probando. Exactamente. Bueno, un bico grande, Non gracias te por podes para todo. gracias por chamar, perdón. Gracias a Chao. vosotros. Talaviño. Chao. Chao. E agora temos a Esperanza probando. Xa probaches as dúas, Esperanza? Xa. Bueno, pois antes de nada teño que recordar a xente que teñen que participar no noso sorteo da folla maravillosa, magnífica do Voltas co Prato de bacallao. Facemos así. Imos alá. Non a levantes. Ah, sí, señala, exactamente. Aí. Engarrou a Voltas co Prato. Imos alá. Esperanza de Salvaterra. Está blanquiño. Aquí está. Moitas grazas por vir. Por participar na comisión, que fai falta xente nas comisións de festas. É tanta. É tanto. Así que agora chegou o momento de verdade. Medio Galicia mirando. Quen gaña o a Voltas co Prato o día de hoxe? Fese peor. Me gustan os dous, pero bueno.
Vamos a decatar por este. Xulio Mato outra vez. Xulio Mato outra vez. Polo aí. Ao final vai gañar en todo o mes. Isto é imposible. Xa leva 2 vitorias. Bueno, pois 2-0 para Xulio Mato. Señoras e señores, nos marchamos. Queden coa actualidade co quen anda aí. Vémonos mañán con máis recetas, como sempre, no Voltas co Prato a Televisión de Galicia. Ás 10, a penalti na Radio Galega. Chao. Bacalao con papa, oye, bacalao con papa, papa con arroz, papa con arroz, papa con arroz, papa